¿Qué tal, mister? Hola. ¿Qué tal? Soy Javi Torres de la Radio Galega, aquí. Ah, ¿qué tal? Javi. Bueno, supongo que debut, no a lo mejor por el juego, por lo que se vio, pero soñado en cuanto a que necesitaban ganar en el día de hoy y han conseguido tres puntos de oro, ¿no? Sí, y son tres puntos muy importantes por cómo están conseguidos. Creo que los chicos han hecho un esfuerzo descomunal, que han entendido lo que les estamos pidiendo, y ese esfuerzo es lo primero que tenemos que hacer. Y una vez que tú te esfuerzas, como además son buenos, pues nos acerca la victoria. Hemos sufrido mucho al final, mucho, pero creo que hemos hecho un partido en muchos momentos muy, muy, muy interesante. Esta es la línea a seguir y sobre todo que nos hemos sido capaces de reponer ante adversidades, que era lo que teníamos que tener cuidado. Hola, ¿qué tal, mister? Aquí Pepe Torrente para la cadena COPE. Enhorabuena por la victoria. Gracias. Es inevitable hablar de la jugada que da origen a vuestro 0-1, que pide el D por el penalti en la jugada previa que se hubiese anulado el tanto. No sé cómo lo habéis visto, si la has podido ver por la tele y qué opinión tienes al respecto. Buena pregunta, no te puedo contestar porque no la he visto. No la he visto todavía. He estado saludando a toda la gente que he encontrado por aquí, que están muy contentos, y he estado saludando a Donato, que me ha hecho una ilusión de la leche verle, y entonces todavía no he visto nada. Estoy emocionado por la victoria, creo que la hemos conseguido en base a un trabajo fantástico, en base a una solidaridad de la leche, en base a un esfuerzo, y estoy sumamente feliz por todas esas circunstancias que se dan, y porque esta victoria nos mete en la pelea. Entonces estoy contento, pero no te puedo contestar a la pregunta, te pido mil disculpas, pero no he visto la acción. Quizás esas desconexiones que habéis vivido en el partido, como lo de Mariño, ese penalti de Yeremay, supongo que quizás viene un poco de la falta de confianza, esas últimas dos derrotas consecutivas que ha llevado el equipo, bueno, a tu llegada, ¿no? Destitución del anterior míster. Claro, claro. El equipo está débil todavía, no está sólido, no está sólido. Cuando estos jugadores cojan solidez, estos son muy buenos. Estos son muy buenos. Uf, les veo entrenar, Pero en la competición es otra cosa todavía, ¿eh? Te puede todavía la ansiedad, ¿eh? Estamos ansiosos, estamos muy apretados cuando tú tienes que conseguir los objetivos por obligación, porque eres el Granada Club de Fútbol, porque eres un equipo que acaba de bajar, es un equipo con mucha fuerza, con dinero, y tienes que tener la obligatoriedad de volver por el tamaño de la ciudad. Si no va bien, esa presión al jugador le aprieta. Y estamos en ello intentando quitarle eso, pero tienes toda la razón. Cuestiones. Bueno, mister, enhorabuena por la victoria. Gracias. Te quería preguntar por, bueno, un jugador que ha entrado en la segunda parte, como es Yeremay, es uno de los más destacados de la categoría. Tú que este año pues, la has visto un poco más desde fuera, ahora más desde dentro, que la habrás estudiado, pues, ¿cómo la has visto? Pues que se están hablando de cifras disparatadas de lo que puede valer el jugador. Esas ya te dicen lo que es el jugador. Lleva 15 goles. Un extremo. Pues nada, es muy bueno. Y en segunda división los jugadores desequilibrantes llaman mucho la atención. Y este es capaz de romper líneas. Y luego tiene gol. ¿Qué más le puedes pedir? Pues eso, que le vaya muy bien, ¿eh? Me imagino que el Depor no podrá sujetarlo con las cantidades de las que se hablan. No lo sé. Pero que le vaya bien, muy bien al chico. El chico es muy bueno. Tiene muchas virtudes, muchas, muchas. Es muy bueno. Y por mi parte, dos cosillas más. ¿Qué números haces de aquí a final de liga? Supongo que será ganar los dos partidos. Y Castellón ya. Solo Castellón. Castellón, hemos dicho que primero vamos a ganar aquí. Tenemos que venir a ganar aquí. Vamos a ganar aquí. Hostia, ya lo hemos conseguido, sí. Siguiente, Castellón. ¿Cuántas? Nosotros solo podemos sacar 9. Solo 9. Y a por ellos vamos, pero que no vamos a ganar 6 el próximo día, 3. A por esos, solo, concentraos, Castellón. Y luego veremos a ver lo que hacen los demás. Y por último, ¿Por qué no? ¿cómo te has sentido y cómo has visto Riazor después de tanto Qué bonita, tiempo? Hostia, está el estadio bonito, bonito, bonito. Además viene, pues éramos 19.000, me parece hoy, ¿no? Éramos 19.000 más 50 que han venido de Granada, Que desde aquí le darles las gracias. Y nada, el domingo, el sábado, vamos a ver, todavía no han puesto la jornada, ¿no? No la han puesto mientras hemos estado jugando, no me he enterado. Pues darles las gracias a estos que han viajado, que el viaje no es fácil. Además me han dicho que muchos que han venido en coches, entonces que les vaya muy bien y que vuelvan todos sanos y salvos, que no tengan ningún percance. Gracias. Hola. Hola, Óscar, que tal? Boas tardes. Javi Torres en directo no Galicia en Goles. Con que sensación te quedas desta derrota? Supoño que non positiva, o mellor co arreón final do equipo, pero en liñas xerais un partido un pouco con pouca tensión, non sei como o viche. Bueno, me quedo ca sensación de que todo o que pasou no partido foi na nosa contra, non? Todo o que nos momentos importantes do partido, nos momentos claves, creo que todo foi todo se bueno, todo saliu para o Granada, non? Quizá na esa primeira acción do gol e despois cando nos marcamos o 1-2, pois xa na acción seguinte pois que xa nos fan o 1-3, creo que non dou tempo nin que o Granada pois lle dise tempo pois bueno, pois a temer polo resultado. E despois o 2-3 que chegou xa moi tarde, non? Si creo que intentámolo de todas as maneiras, intentámolo pois facendo trocos, pero si é certo que na primeira parte o Granada pois foi mellor que nós, creo que bueno, pois eu creo que en canto a fútbol un dos mellores equipos que pasou por Riazor desde por lo menos dende que eu estou, no sentido de que tiña pois todo cos tres xogadores que meteu por dentro pois a capacidade de ter o balón e de que nós tuveramos que xuntarnos para poder roubalo e que dificultaba esa situación para poder ser capaces de roubar balón. Eso co marcador en contra, pois evidentemente, bueno, poñerse por tan cedo por debaixo do marcador, pois bueno, foi un pouco tamén clave, non nesa situación, nesa sensación da primeira parte, non? E despois pois creo que no segundo tempo fixemos trocos para ter máis xogadores con pé para tratar de posicionarnos en campo contrario, de que facer que o Granada pois dise dous pasos para atrás e tuvese que defender no seu campo e a partir de aí pois buscar profundidade. Claro, lóxicamente, creo que hasta o gol, pois hasta o 1-3, pois creo que non houbo esa sensación de que nos facía moito dano nas contras, pero canto máis buscas a portería contraria a través dos cambios, máis xogadores ofensivos se meten no campo, tamén máis desequilibras a parte defensiva e ao final pois aí encontra ese resquicio rival para poder facer contras, non? Eso desgasta moito, correr para atrás cando non acabas as xogadas e cando non tes esa acción, bueno, creo que ao final pois ese 2-3 que creo que nos acercaba un pouco ao marcador, pero bueno, sí creo que o Granada pois creo que deu un moi bo nivel na primeira parte e nos deixou con poucas opcións de gañar o partido, non? ¿Qué tal, Óscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. Inevitable hablar de la jugada que marca el partido, porque puede ser de 1-0 a favor del Depor, si el penalti se marca el cometido sobre Villares, al 0-1 en contra. No sé cómo la habéis visto vosotros, si la has podido incluso ver repetida, pero es una jugada que cambia un partido, porque es que pasas de poder ir por delante a ir por detrás en el marcador. Bueno, creo que a culpa é de Villares, porque é un tipo demasiado honrado. Sí, é dicir, foi o que lle dixen ao árbitro, non? Si hai que tirarse, pois que avisen. Si unha falta para que se vexa si é máis ou menos, si impide máis ou menos finalizar a xogada, hai que tirarse, pois, bueno, pois que non lo digan e que non amonesten cando se faga, non? Bueno, creo que hai pouca duda nesa xogada, un xogador man a man co porteiro non se aparta do balón por gusto, e daquela, bueno, pois creo que é culpa de Villares porque tiñase que tirar. Bueno, logo na segunda metade tentabas outras cosas, como viche tamén a A Charlie Patiño, cóntanos como, bueno, vimos ben a Yeremay, non supoño que non estaría para todo o partido, por eso sacache poucos minutos, non? Sí, a ver, con Yeremay tivo unha semana con moi pouca carga, con moi pouco traballo, el quería estar para unhos minutos, realmente non máis de 15 minutos, pero cando unha vez que estaba quentando, bueno, pois un pouco foi el o que dixo que cando quixéramos, que estaba para eses 20 minutos que saliu ao final, pero bueno, sabíamos que era para eso, 20, 15, 10 minutos máis ou menos, por eso non ni siquiera entrou a aquecer no inicio da segunda parte, non? Despois, bueno, creo que os cambios creo que aportaron sobre todo esa frescura, esa capacidade con balón, creo que Charlie tuvo bons momentos, si é certo que o partido, bueno, pois nos últimos minutos foi un ida e volta que beneficia menos as súas condicións, pero creo que tuvo bons minutos e creo que bueno, pois que ten que seguir dando pasos hacia adiante pouco a pouco para realmente bueno, pois, sacar toda a calidade que ten, que é moita, non? Vai. Vai ser difícil motivar un pouco os xogadores de cara a estas dúas últimas xornadas, no senso de que pode facerse un pouco longo isto, non? É dicir, xa xogar sin obxectivos e demais. No, é dicir, é que eu non entendo como decía, competición, o sea, o fútbol sin competir, non? Creo que temos que somos profesionais, creo que o equipo sobre todo hoxe co ambiente que había fora do estadio, cando chegamos aquí todos toda a disposición era máxima. Bueno, eu intento analizar os partidos desde un punto de vista técnico-táctico, sobre todo, bueno, pois unha vez que acaba, non? Que a motivación cando te quedas sin obxectivos, bueno, pois lóxicamente pois o xogador é humano e ao final pois bueno, pois creo que chegamos bueno, pois neste último arreón, pois que bueno, chegamos un pouco exigidos, non? No propio xogo, pero lonxe de creer que eso é negativo, creo que eu non estaría realmente non estaría conforme co meu traballo si non exixira ao equipo máximo e chegáramos ao final pois eso, exixidos, non? No aspecto físico, no aspecto mental, en todo, pero este equipo é competitivo, demostrouno, para nada se nos ten que facer longo, temos 2 semanas por diante, bueno, pois que hai que traballar en Abegondo, que hai que encarar os partidos para todos os xogadores e para min como adestrador, poñer a camiseta do Depor cada semana, pois non fai falta máis aliciente, non fai falta máis motivación que esa, non? Todos, seguro, ahora, bueno, moitas veces me gustaría que se vira o vestuario ao final do partido, non? A xente estaba, pois, bueno, pois amolada sobre todo por non ser capaces de devolver todo o que nos dá Riazor, non? E a xente, pois hoxe era un día bon para eso, creíamos nos viña un rival que sabíamos que iba a ser moi complicado, creo que é das dúas mellores plantillas da categoría, independientemente da súa clasificación ahora mismo, creo que ten futbolistas de primeira división que o ano pasado estaban en primeira división, e que iba a ser moi complicado, pero que o equipo pois creía e estaba convencido de que podía facer un bo partido, non? Eu, bueno, pois lóxicamente cando un equipo chega a un partido decisivo contra calquer rival, con calquer obxectivo que sea, o adestrador sempre ten menos influencia nesa motivación porque vai intrínseca no que está en xogo, pero bueno, pero eu creo que temos un equipo de moi bons profesionales, un equipo que traballa, creo que, bueno, pues eso, estes dous partidos que quedan estas 2 semanas, pois creo que vamos a traballar da mellor maneira, encarar o partido pois o próximo fin de semana en Zaragoza para gañalo, para bueno, pois, seguir sendo competitivos, que, bueno, como dixen sempre, é un pouco a mellor maneira de encarar cada momento no fútbol, non? Venga, la última, Pedro. Pedro Barreiros, de La Voz de Galicia. Preguntarte por Germán, que llevaba mucho tiempo sin jugar y salió hoy de titular. ¿Cómo lo has visto? Bueno, Germán ten unhas condicións que nós valoramos e que sobre todo. Bueno, creo que era un momento bueno, para que el mostrase o bo porteiro que é, o bo traballo que leva facendo todo o ano, o vin ben, non? Creo que estuvo acertado na saída de balón, incluso despois de que esa primeira que na presión casi pois estuvo casi acertado en prácticamente todas as accións que fixo con balón. Bueno, creo que tampouco hubo moitas accións de paradas porque non hubo moitos tiros por dentro nese aspecto. Creo que estuvo moi ben. Vale. Venga, gracias.